Radio Ramayonceiros. Radio Ramayonceiras. Radio Escolar. Radio Escolar. Hola, buen día. En este informativo Sei Plurilingüe da Ramallosa, de Teo, daremos conta, a modo de resumo, das diferentes actividades do noso proxecto vinculado ao programa 21 días co galego e máis, que nomeamos Ramalloseiros, Música, Cultura e Patrimonio. Como seu nome indica, bebe de diferentes propostas vencelladas á recuperación da nosa música, a cultura e o noso patrimonio cultural, o fin último de poñer en valor e fomentar o uso da nosa lingua entre a comunidade educativa. Neste sentido, podemos destacar diferentes actividades que xa temos en marcha e outras que iremos incorporando. Entre elas, temos que citar o premio polo proxecto didáctico Antonio Fraguas e co parloteo Froitos da Terra, xa que está vencellado tamén a esta temática. Nel confluíron un mar de actividades que desembocaron cunha exposición final inaugurada o pasado mes de novembro no Museo do Pobo Galego. Contactamos co museo, onde hoxe nos acompaña unha representación do alumnado do centro. Adiante, compañeiros. Vencellado ao apoio tamén do Museo do Pobo Galego, temos que destacar a nosa participación xa por terceiro ano consecutivo no proxecto Contame un conto, no que recuperamos os contos de tradición oral dos nosos antergos. Conta a lenda que un globo se tiña un burro. Edelmiro Tacón. Fai moitos anos, calculo que era polo 1940. Había unha vez un señor de feos chamado Manolo que foi ao velatorio de Vicente. A historia da muller que facía todo ao revés. Cando miña avoa era pequena, o río Ullo en Pontevea botaba por fora. E vamos contar a lenda do Pico Sacro. Este conto contou miña avoa Teresa. E vou contarte unha historia que se chama A Maruxaina, que me contou o meu avó. Esta historia contou-me a miña avó Lucita. Unha historia que me contou miña avó. As tres verdades. Os alienígenas veñen á Terra, que contou-me meu pai Santiago. Recuerdo, pero era un home moi amigo do xeo. O corvo e a abella. Había unha vez a voz dos dous amigos. Acontece a Sestelo, onde viven os meus bisavós. Este conto titúlase O pícaro mariñeiro. Unha historia que me contou meu avó. Era un conto que me contou meu veciño José Pintor. Eles rifaban moito. A maio do trigo centeo contou unha miña nai. Outra pedra angular do noso traballo xira en torno á actividade do colectivo Ponte nas Ondas, do que formamos parte. Este 2023 foi recoñecido pola UNESCO como modelo de boas prácticas educativas, patrimonio da humanidade. A radio como ferramenta educativa, os xogos tradicionais, a música galega e as fotografías antigas como fonte de inspiración sociocultural do noso patrimonio inmaterial son algunhas das patas que sosteñen esta iniciativa educativa con máis de 25 anos de vida.
fortes são de madeira, de pedra, cimento e bambu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. Existem de todas maneiras, rompendo fronteiras, eu, você e tu. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar de Brasil a Cabo Verde, negra linda Portugal. A ponte, a ponte, a ponte é para atravessar negra linda Cabo Verde de Brasil a Portugal. Moçambique é Luanda, de São Tomé a Guiné. Fala, mas parece uma dança, a língua na ponta do pé. Passei por Açores e Angola, Pingola, Macau e Timor. São muitos no mundo afora que cruzam as pontes nas ondas do amor. Durante os 21 días en lingua galega desenvolveremos innumerables actividades relacionadas coa nosa temática. Non faltarán os pasapalabra, o xogo das palabras tabú, as adiviñas, os galifantes ramalloseiros, as 21 palabras en galego, etc. Sementaremos durante todo o curso o amor por a nosa lingua e cultura. Así é, compañeira. Ben, pois sen máis despedimos este informativo dende os nosos estudos da Radio Televisión Ramalloseiros, en Teo. Deixámonos con imaxes representativas de algunhas das propostas educativas traballadas no CEI Plurilingüe da Ramallosa. Mil grazas pola súa atención. Pasen vostedes un bo día. Estamos retransmitindo en directo a nosa gala de Entroido Antonio Fraguas. Adiante, atrás, un, dos, tres. Salva a lingua galega. ¡Oh! ¡Un pergamino! O idioma é a forza que nos xunga e sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. Bo traballo, patrulla canina. Dame Carmela un bico pequeno, nun chudou queridinho teño che medo. Unha estrela que me alumbra la nacima da chave. Bueno, nos antes cando íbamos por aí a recoller o millo e a recoller as favas andábamos cantando polas leiras. Costureiña bonita, onde tela a tua cama?
Voy a cantar una canción que se cantaban en las ruabas, que eran las sultanas que hacían los niños en las noches de verano. Veño de ver o meu niño que me da por la cintura. Ay, ala, ay, ala, ay, ala. Perei, perei, pero cribo, fixe un pan de relón como a trigo. Sei pereirar, sei amasar, sei dar a volta por cima do mar.